Bueno, pues gracias Sara por la preciosa presentación. Bueno, un poco en la línea da intervención anterior, pues a veces que vai no mesmo sentido que vou contarvos, traigo escrito, que é unha cosa que o alumnado se extrañara un pouco porque normalmente non acostumbro a ler, pero creo que nesta ocasión sí que vale a pena. Vale, así que, como estamos pues, na academia, vou soltar un rollo propio da condición que me toca. Bueno, en primer lugar, por supuesto, agradecer esta invitación a participar neste acto tan importante neste intre da vosa vida. Agardo que fique unha boa lembranza deste momento e, sobre todo, paso a paso pola escola pública, da que tan orgullosas debemos sentirnos e da que todos formamos parte e procuramos a contribuir e contribuimos a facela mellor. Serei breve. Bueno, cando se comeza así o discurso, normalmente debemos desconfiar, claro. Pero, bueno, eu en particular serei breve porque se non teño un encerado detrás que encher varias veces por hora, pois non me sinto cómodo. Entón, solamente falar é unha cosa que procuro acortar o máximo posible, ainda que, bueno, supoño que vos parecerá algúns moi longo e espero que a moitos adecuado. Bueno, titulei este pequeno relatorio Os morcegos e os cetodobios. Sabedes por que os morcegos non ven? Bueno, pois porque son morcegos. Pois é, son máis cegos, claro. Este é un chiste de físicos. Como decía Sara, pois non sei si para non aburrirnos demasiado, pois temos tendencia a facer estas cousas. E, bueno, neste caso, é curioso o xogo de palabras que se expresa a nosa lingua conectando a co inglés. Parece unha casualidade, que ademais xo é, claro, é simplemente un chiste. Pero, bueno, as casualidades son unha parte esencial da ciencia. Incluso lhe ponemos un palabra enorme, serendipidade, ou seja, aquelo que descubrimos por casualidade, sen buscarlo directamente, ou que, poderíamos decir, chiripa, na linguaxe coloquial, por lo menos da miña época, non sei se ahora chiripa é unha palabra que ande por aí solta, non? Arquímedes en seu principio, Pasteria penicilina, que culea a estrutura do benceno, os pos, it, o teflón, son algúns exemplos, e xa, se nos queremos ir un pouco máis arriba e ser un pouco máis fantasiosos, pois Newton e a súa mazá, non? E a lei da gravedade. A linguaxe, o galego, o significado das palabras, a nosa formación, sermos quen de falar con propiedade, de mudar o registro adaptándonos ao contexto, dirección versus sentido, peso versus masa, esforzo versus traballo, pesamos unhas mazás, efectivamente se pesan, pero o resultado é a súa masa. Hai xente tamén moi pesada e non ten nada que ver que a física, ou así, ás veces, depende, non? Debemos reivindicar o valor da nosa lingua para facer, ensinar, aprender e vivir a ciencia. A física, a química, as matemáticas, vos sodes un exemplo de que se pode aprender ciencia en galego. Sintámolo como un valor, como unha lotería que nos tocou, non como unha carga, fagámolo propio porque o é, usémolo. Regresando aos morcegos, emprega un efecto doble, a ecolocalización para moverse e capturar a presa. Non precisan o sentido da vista, emiten ultrasons que se reflicten nas presas e nos obstáculos. En realidade, teño que confesarvos que os morcegos non son tan cegos. Pero bueno, chegados hasta aquí, eso é secundario. Tampouco existen os reis, magos, e isto non desquita o seu valor. Nen o sol está donde nos parece velo cando estamos extasiados en calquera sitio da costa galega mirando o sol por, o mellor sol por do mundo, claro. Pois como ben sabe o alumnado de física, o sol xa fai tempo que marchou detrás do horizonte que separa mar e ceo. Mas saber isto non estraga máis do momento, o conhecemento non racha coa ilusión, porén, ao contrario, engrandece a experiencia. Sabermos que as cousas que ocurren teñen unha explicación, racha cos mitos e as mentiras, fainos máis humanos, menos idiotas. Canta máis ciencia, menos tontería. Como decía, o importante son os morcegos. O importante dos morcegos é o efecto Doppler, como para a Garda Civil de Tráfico do seu radar ou para determinar que o universo está en expansión. Xa non o explicou Sheldon Cooper. O efecto Doppler é o aparente cambio de frecuencia dunha onda causado polo movimento relativo da fonte con respecto ao observador. Pois é, o mítico ñao das carreras de Fórmula 1. Este ano había grandes especialistas en efecto Doppler en segundo de bacharelato. Está por aí Jairo, que era un dos máis especialistas de todo. Está aí. Bueno, depois nos faz unha... Aquí non é unha demostración, non? Bueno. Pois o tiña moi ben traballado o tema. Doñao. Nosotros tamén. Bueno, debemos reconhecer a contribución de Big Bang Theory á humanización da física, se se me permite a expresión, ás vocacións científicas e á divulgación da ciencia en xeral. No mesmo xeito que foi para a miña xeración el hombre e la tierra,
que en cierta medida abriu amor por a natureza e a conservación do medio ambiente. Iván Ferreiro acaba de rendirle homenaxe na súa canción con Tan Xubeiras, La humanidad y la tierra, título máis propio. Hoxendía, a Félix Rodríguez de la Fuente, tema que inicia coa voz deste nun programa de 1972 denominando a esta la nuestra como la cultura ou a edad de la basura. Pasaron 50 anos e podo vos asegurar que avanzamos moito, pero non o suficiente. Seguimos sendo a ritmos diferentes. Os nosos consumos de recursos naturais e de xeración de lixo con respecto ao tempo, xa sabedes, a derivada, teñen unha pendente maior que a nosa capacidade de conservación e de recuperación do noso planeta. Pero centrémonos na graduación. Non vou facer o chiste obvio con esa parte da física que estades vendo agora, coñecida como óptica, que podría ser un chiste para certos momentos, pero bueno, o nivel da materia xa sabemos que está moi por riba. Entendo a xente que non a escolle tamén, claro, polo nivel da materia, dos chistes. A óptica, os lentes da ciencia. Os nosos cinco sentidos conéctanos co mundo exterior. Aprender física, aprender ciencia, aprender a ler, a escoitar, a tocar, a percibir, a sentir, a respectar, a amar. O ensino é, en boa medida, darnos ferramentas para interpretar o que nos chega de fora, a través dos nosos sentidos, dos nosos lentes. É axudarnos a ver como o telescopio axudou Galileo a derrubar mitos e a abrirnos novos mundos de coñecemento. E retomando a música, falemos das notas. Obsesión pola nota, é comprensible. A sociedade sometevos a moita presión. Ás veces, facedes os vosos itinerarios formativos procurando só boas notas, frontes reais, necesidades formativas para o vosso futuro. Insisto, non todo culpa vos, nos o profesorado tamén participamos nese xogo. E os vosos pais, nais, tíos, avós e demais familia e amigos, e vos tamén, claro. En física non nos conformamos con subir puntos por poñer o nome correctamente no exame, ou ir a clase, ou outros méritos semellantes. Aquí só aspiramos a conseguir puntos gordos. Xa sabedes, puntos gordos. Os puntos gordos son unha fonte de inspiración e de motivación. Tanto nos permiten entender como dúas rectas paralelas poden cruzarse nun punto, además de no infinito, cuestionando a xeometría de Euclides, como será recompensa a participación na aula ou por facer o que por obriga debía desfacer como alumnado responsable de segundo bacharelato. Xa sei que isto ten unha gracia relativa, nada máis. Mas sabemos que o relativo triunfa, e a teoría da relatividade moito máis. Como nos gusta a iconografía einsteiniana, unha bonita camisola cun E igual a MC cuadrado, un póster dese señor despeluxado co lingua de fora, forman parte da nosa vida como se nos dixera algo que entendemos. Ben que verdade que a moita xente, por desgraza, isto traille ao pairo, expresión que tampouco sei se é moi actual. Non debería ser así para ninguén. Toda persoa debería ter o dereito e a obriga de ter unha formación básica para desenvolverse con criterio e pensamento crítico na nosa sociedade, para ter opinión, e non formar parte dos que non participan, porque non saben ou non lles interesa. Daqueles que creen que a realidade é o que parece nas redes sociais, onde abunda a mediocridade e a mentira, a ostentación bochornosa. Bochornosos influencers, moita broza e moito ruido. Traer ao pairo. Os paxaros, os avións, os barcos voan e navegan ao pairo. Eu sentiríame realizado como profesor se en algo contribuímos a que, parafraseando a canción, a dor non vos resulte indiferente, que o insusto non vos é indiferente, que a guerra, na que sempre perden os mesmos e gañan os poderosos, non vos é indiferente, que Galiza non vos é indiferente, que Ongano non vos é indiferente, e sobre todo que o futuro non vos é indiferente. Se en algo contribuímos na escola pública a facer de vos persoas críticas, empáticas, solidarias, con gusto polo conhecemento, pola lectura, pola escritura, polas artes, pola ciencia, polo pensamento, en fin, polo máis noble de sermos seres humanos, por querer contribuir a construir unha sociedade, un mundo mellor para todos e todas, todos e todas, pois todos os seres humanos somos igual de seres humanos. E de certo que cando vos vexo, cando vos escoito, acredito que tan mal non estamos a facer. Sodes boa xente, mirades por vos e tamén polo que tedes a beira e polo demais aló. E tamén polo noso planeta. E vos sodes o futuro. O futuro é voso e vai ser maravilloso. Deseso vos o mellor.
Andrea Balboa Costa. Lucía Batallán Bardavila. Álvaro Blanco Domínguez. Isaac Rubén Checar Costal. Igor de Yanov Kuchumov. Ana Fernández Davila. Olivia Figueroa Lorenzo. Belarmino García Camiña. Mauricio José García León. Barreiro. Miriam González Gago. Martín González Piñeiro. Carolina González Piñeiro. Aloe López San Román. Rosalía López Vila. Pedro Otero Dotras. Miguel Pérez Santoro. Trae Porto Abad. Cristina Romareda Pérez Castillo. René Rodríguez Alonso. Delio Rodríguez Gómez. Sara Romero Berrive. Elena Rosales Martínez. Paula Vecino Domínguez. Director Virgil Dávila. Gracias.
momento de cerrar una etapa y de empezar una nueva, de mirar e ir hacia adelante, pero eso sí, sin olvidar el pasado, del cual el Politécnico ya forma parte. Esperemos que hayáis disfrutado de este acto y también las presentadoras. Bueno, finalmente quiero darnos la enhorabuena a nosotros, porque nosotros también nos lo merecemos. Gracias y hasta siempre. Para finalizar, vamos a hacer entrega de las matrículas de honor. Entrega las matrículas nuestro querido director Eulogio Santos Leitos. Alumnos y alumnas, profesores y profesoras. Vamos ahora mismo a hacer un reconocimiento a los mejores expedientes del actual curso 22-23. Aquellos y aquellas que acadaron con su trabajo y esfuerzo a matrícula de honra. Voy nomeando y va despasando, por favor. Martín González Piñeiro. Isabel Pude Gómez. Sí, a este lado. Hugo Otero Rodríguez.